Ola de novo a todos. Neste pequeno vídeo imos ver como subir arquivos ou presentacións a unha páxina web ou a un blog. O primeiro que temos que facer é subir a nosa presentación a un servidor tipo SlideShare, Script, Carameo, Issuu, para que nos facilite o código necesario para poder logo insertala na páxina web ou no blog. Estamos na páxina de SlideShare, clicamos en subir e escollemos o arquivo, a presentación, no noso ordenador. Doble clic, comeza a subida e completamos estas ventás escollendo unha categoría, facendo pública a presentación, engadindo algunha etiqueta para logo facilitar a búsqueda no servidor de SlideShare e, unha vez completadas todas as ventás, clicamos en publicar. Unha vez subida a nosa presentación, clicamos en mostrar ou en compartir e o servidor facilítanos o código para poder embebela logo na web ou o link, a URL necesaria para compartir por correo electrónico, por exemplo, a presentación. Clicamos sobre o código, botón dereito e copiámolo. A continuación, imos á nosa páxina web, Iti Montecarrasco, por exemplo, identificámonos, editámola, escollemos un dos nosos grupos de traballo, clicamos en HTML, copiamos control V o código que nos facilitou SlideShare, actualizamos a páxina, guardamos e aquí temos a nosa presentación subida no grupo correspondente da nosa páxina web. No caso de que fixeramos a nosa presentación con Google Drive, abrimos a nosa presentación, clicamos en arquivo, en publicar na web, en insertar, seleccionamos o tamaño que vai ter a nosa presentación, o pase de diapositivas, e vedes que nos facilita o código que copiamos e pegaríamos na páxina web do mesmo xeito que procedimos coa versión anterior. No caso de querer publicar a nosa presentación no blog, accedemos á dirección do noso blog, clicamos na marxe superior dereita en acceder, dámoslle un título á nova entrada, clicamos sempre previamente en HTML e pegamos o código que copiamos con anterioridade. Volvemos á sección de redactar e veríamos a nosa presentación pois xa colgada na entrada do blog. Daríamoslle a publicar e a entrada quedaría registrada no noso blog. Ben, pois isto foi todo. Moitas gracias pola vosa atención e espero que vos sexa de utilidade.